Benvidas e benvidos ao Espazo Arqueolóxico de Outeiro dos Lameiros. Presentámonos, somos Laura e Rob, e imos acompañarvos por este increíble recorrido de arte que ten máis de 4.000 anos. Sabedes o que é a arte rupestre? E os petróglifos? A arte rupestre é calqueira tipo de manifestación artística feita sobre rocha. Os petróglifos son un tipo de arte rupestre gravados en pedras que teñen máis de 4.000 anos. Os petróglifos sabemos que o fixeron no Neolítico, e os que máis se fixeron foron na Idade de Bronce, a primeira idade dos metais. Se nos meteramos nunha máquina do tempo e lle déramos a unha roda 4.000 anos atrás, viramos os mesmos árbores, os mesmos prados e as mesmas pedras gravadas, os petróglifos. Outeiro dos Lameiros é un lugar único situado no monte veciñal da mancomunidade da parroquia de Santa Cristina da Ramallosa. Os primeiros datos que temos sobre estes petróglifos foi nos anos 80, cando un veciño de Belesar chamado Antonio Taboada Taboas avisou aos arqueólogos da existencia destes achegados. Pouco despois, o Instituto de Estudos Miñoráns realizou unha prospección, é dicir, unha inspección da zona, e encontrou máis paneis gravados. Ola, eu chamome Lois e meu compañeiro chamase Anxo. Aquí temos un dos dous tipos de debuxos que podemos atopar, que é o xeométrico. Temos uns puntiños aos que chamamos coviñas, que son círculos concéntricos, e destaca sobre todo o debuxo da dereita de todo. Para os autores debía de ser o principal, porque o seu surco é o máis profundo, e iso nunca é por casualidade. Os xeométricos poden ser círculos concéntricos, labirintos, espirais, coviñas, pero como non sabemos o que representan, só sabemos o que poden representar con hipóteses, pero é pouco probable que o saibamos con certeza algún día. Por outro lado, están os naturalistas, que representan cousas que recoñecemos. Por exemplo, animais, case sempre cervos, aunque tamén pode haber cabalos ou serpes. Persoas, case sempre guerreiros. Armas, pegadas dos animais, incluso barcos. Agora os invitamos a que segades vendo a visita. Ola a todos e todas, chamámonos Colani e Valeria. En esta rocha podemos observar dous petróglifos que destacan especialmente. Son os chamados reticulados, porque teñen forma de rede. Por que crees que os debuxarían así? Podemos encontrar petróglifos por toda Galicia, pero sobre todo na costa de Pontevedra, e tamén no val do río Lérez. Tamén podemos encontrar petróglifos fora de Galicia, sobre todo na costa atlántica europea. Todos os debuxos son semellantes. É casualidade? Non. Ali xa habría navegación. E, do mesmo xeito que intercambiaban mercaderías, tamén poderían intercambiar crenzas, coñecemento e arte, como estes petróglifos. Podemos observar danos na rocha. O maior perigo para a conservación deste tesouro arqueolóxico, que son os petróglifos, somos nós, os humanos, cada vez que intervimos no espazo en que habitamos. Estas marcas que ves aquí foron provocadas por lume, probablemente provocadas por humanos durante tarefas relacionadas con actividades do uso do monte. Hola, bons días. Primeiro vamos falar do petróglifo da esquerda. No petróglifo da esquerda encontramos coviñas, círculos e liñas, que aproveitan tamén unha greta da rocha natural que forma parte do debuxo. Agora, a continuación, falaremos do petróglifo da dereita. No petróglifo da dereita, os debuxos non son como os da esquerda. Estes son debuxos naturalistas, que ao contrario dos xeométricos distínguense porque teñen figuras humanas e figuras animais. Como farían? Primeiro debuxarían na pedra o que querían gravar e logo, cun seixo de maior tamaño, comezarían a golpear directamente sobre o granito.
ata facer un surco profundo, como con un martelo. Unha forma de diferenciar os gravados do bronce e dos posteriores é precisamente a forma dese surco, xa que se ten forma de V, quere dicir que se fixo cun percutor de metal, e polo tanto sería dunha época posterior, porque nesta aínda estamos descubrindo a metalurxia e seguimos utilizando a pedra para case todo. Nesta laxe podemos observar un cervo que está situado na dereita. Podemos recoñecelo polas cornas e polo rabiño revinchado que ten. O cervo era un animal moi importante para eles, non só polo que aproveitaban del, a cornamenta, a pel, a carne, senón porque é moi prestixioso cazar un cervo. Ademais, na súa condición de máxico, dicían que o cervo era o encargado de transportar as almas ao inframundo despois da morte. Era unha desas lendas que crían deles nos seus deuses e as súas crenzas. Nestas rochas podemos observar surcos moito máis grandes que van en paralelo, que en realidade non son petróglifos. E que crees que poden ser? Pois a ver. Son marcas de carro, xa que por aquí pasaba un camiño moi tradicional que unía Baíña con Belesar e Sabarís. As nosas sociedades ocupaban e aproveitaban os nosos montes. En xeral, este espazo ten diferentes usos. E que crees que poden ser estes petróglifos, que en realidade estes son petróglifos? Pois non sei, que pode ser? A ver, Carlos, dinos. Son coviñas e son figuras xeométricas. Lles llaman así, xa que son abultadiñas para dentro e son pequeniñas. E como dixo Carlos, este espazo ten diferentes usos, porque aquí hai 4.000 anos este espazo estaba habitado, como vos vivides nas vosas casas. E como habitaban? Pois aproveitando todos os recursos que tiñan no seu arredor. Por exemplo, para fabricar estas casas, eles empregaban pois varas de abeleira, carballos, xestas, barro, e foron así construindo poboados. Nestes poboados todo o mundo tiña sempre algo que facer. Por exemplo, uns moían os cereais para fabricar o pan, outros amasaban o barro, pois por exemplo, para construir olas para guardar auga, a comida, e outros incluso pois poderíanse adicar á gandería, á agricultura, e outros forxaban as armas, coitelos, espadas, e aquel que tiña unha arma era considerado o xefe do poboado, o guerreiro. A parte da figura do guerreiro, na Idade de Bronce, segue habendo a figura do chamán, que, como xa sabedes, o chamán era aquela persoa que era capaz de curar as feridas, e as dores de barriga, as demoas. E por qué? Porque coñecía todas as plantas que había arredor do poboado. E pasa unha cousa moi curiosa, que aquí estaba o seu poboado, e na parte de abaixo, no val, era a zona salvaxe para eles e para elas, era a zona que estaba chea de bosque. E hoxe en día pasa ao revés. Esta zona, este espazo no que estamos, para nós agora é unha zona salvaxe, mentres nós vivimos na parte de abaixo, no val, que é o noso espacio cotidiano e doméstico. Moitas gracias pola vosa atención. Dibujos de tipos de relieves en pedras. Nos hablaron sobre qué eran los petroglifos y cómo, o sea, y la teoría que tienen de que, o sea, de por qué los habían hecho y qué representaban. Que los chamanes como que predecían el futuro y como lo que ellos predecían, por así decirlo, lo dibujaban en las piedras. Y que hablaban con los espíritus, o sea, decían que los chamanes tenían el poder de hablar con los espíritus. Estamos viendo petróglifos, Eso. a prehistoria. Estamos visitando estos petróglifos de la prehistoria. ¿Sí? Mirar los petróglifos y mirar lo que pintaban las piedras. Están explicando qué significa cada cosa. Aquí temos, novamente, un bo exemplo de arte xeométrica con circos concéntricos simples e coviñas. Como podedes intuir, o número de arte xeométrica na Idade de Bronce é moi superior ao de naturalista. Pero, que poden significar todos estes símbolos xeométricos?
Poden ser marcas de puntos de auga. Cando tirades unha pedra a unha charca de auga, que figura aparece na superficie? Un punto central con círculos alrededor, igual que algúns destes. Tamén hai quen apunta que poderían ser mapas do territorio, no que cada círculo concéntrico sinala un espazo determinado, como un poboado ou unha zona de cultivo, etc. Pero isto realmente non temos probas. Incluso hai quen di que poden ser un mapa de estrelas, pero non coincide exactamente. A simple vista podemos observar moitas coviñas distribuídas por toda a laxe. Pois se nos fixamos un pouco, descubriremos tamén os círculos concéntricos que rodean moitas delas. Como os dicíamos, estes debuxiños que nos chamamos geométricos os entendemos co peor, porque non temos como que código para descifrarlos. O problema é que non chegou a nos nada escrito da Edade de Bronce que nos pode explicar se estes círculos concéntricos representaban un remoño na auga ou unha alucinación dun bruxo. Nesta época non existía a escritura, e por iso os peroglifos foron feitos, para comunicar e para contar cousas. E por iso a xente usaba todos estes signos que vedes aquí. Ola, eu chamo-me Iria e a miña compañeira chámase Noa. E vamos falarvos do petroglifo 7. É unha gran parede vertical de 15 por 5 metros que domina todo o espazo e desde o que podemos divisar a paisaxe que nos rodea, como a Serra do Galiñeiro que serve de límite ao Val Miñor. Estamos a 200 metros sobre o nivel do mar, o que favorece un dominio territorial, unha situación privilexiada. É a superficie con máis cuadrúpedos de Galicia, 78 en total. Tamén hai eceas de monta xinetos sobre cabalos, que se distinguen dos cervos pola cola espesa e a falta de corna. Como podedes ver, case todos van nunha mesma dirección. Estános mostrando unha liña de tránsito natural dos animais e dos humanos. Esta é outra posible hipótese sobre o significado das esteas naturalistas. Estes xinetes tamén debían ser as persoas importantes do poboado. Xa sabemos que hai clases sociais, e os guerreiros eran os encargados de defender o poboado e os únicos que podían cazar o cervo. Outros motivos moi interesantes nesta pedra son ese gran óvalo con divisións e coviñas no seu interior, único en Galicia. A escaleira situada á esquerda do mesmo podería ser un cercado para estes animais. Por último, atopamos unha estrela de extraxira. Simula o movimento de esquerda a dereita. Estamos na última das nosas paradas por esta visita en Outeiro dos Lameiros, estas estacións de arte rupestre do Concello de Baiona. E neste caso, o que temos aquí diante é un conxunto de reticulados. 5 en total, algúns están completos e outros non, e non temos moi claro que poderían ser e por que os fixeron. Algún se lle ocorre algunha idea do que poderían significar estes reticulados que temos aquí? Ensino vos cales son. Temos por aquí 2, que non se ven tan ben, pero temos aquí un, fixades vos, outro por aquí, e logo os que se miran bastante mellor son aquel que está prácticamente completo, este, o que lle falta, a parte de aquí de arriba, este cadradiño, e logo temos un máis ali, máis alá da grieta, que se mira un poquinho peor. Alguén se lle corre algunha idea de por que podían facer estes debuxos nas pedras, estes en concreto, reticulados? Iria. Porque poden ser labirintos, boa idea. A quen se lle ocorre algo máis? Laura. Poden representar un campo de cultivo como se fora un mapa. Pode ser tamén, é unha boa idea tamén. Alguén máis? Algo que dicir? Sotelo, conta. As murallas dun poboado. Podería ser, aínda que ten en conta que neste momento as murallas que hai nestes poboados non son os castros que coñecemos, vale? Non son fortificacións todavía, como moito están feitas de material vegetal. Entón tampouco temos esa sensación de amurallado que teríamos despois na Idade do Ferro. Na Idade do Bronce estamos empezando a vivir no mesmo sitio e todavía estamos comprendendo como queremos que sexan os nosos poboados, non? A idea que hai entre os investigadores é que poderían ser taboleiros de xogo. Ainda que a idea dos mapas, de que sexan mapas de cultivo, por exemplo, tamén é unha idea que sobrevoa polas diferentes hipóteses que se formulan entre o mundo da arqueoloxía.
Poderían ser tabuleiros de xogo, pero que pasa? Que non están rematados, están todos xuntos. Entón, é un pouco complicado que sexa esa a resposta cando efectivamente non están rematados, co cal non poderían xogar neles. Entón, para que van a pasar todo o traballo, case todo, e non rematar, non? Non servirían para xogar se non están rematados. Así que pode ser, pode non ser. Como vichedes en toda a visita que fixechedes en toda esta estación de arte rupestre, hai respostas que podemos dar e hai outras respostas que non podemos dar. A arqueoloxía ten esta cousa que é como un puzzle de 1000 pezas, o que lle faltan máis de 900, e todas esas que faltan solamente as podemos encher con hipóteses, que é o que os vou contar eu agora. Hai cousas que sí que sabemos, outras poden ser ou poden non ser. Que sabemos? Pois, por exemplo, sabemos que isto era algo importante para eles. Por qué? Porque isto, como vos dicía antes, leva moito traballo facelo. Non van pasar ese traballo, ese esforzo, por algo que non lles importa. Tamén sabemos que elexían non calquera pedra, senón as mellores da súa contorna. É dicir, as máis visibles, as máis planas, as mellores superficies para gravar. Esas superficies mellores son as que, sendo máis visibles, ademais de miralas eu que vivo aquí, as pode ver alguén que ven de fora. Así que o que pensamos é que os petroglifos é algunha forma, digamos, de domesticar o territorio. De repente empezamos a vivir no mesmo sitio moito tempo e empezamos a sentir que isto tamén é da nosa propiedade. E así que unha forma de dicirlle a outro de fora: hola, buenos días, podes pasar por aquí, pero isto xa ten dono, é marcando as pedras. É unha forma de dicir, aquí xa vive alguén. É, eso, domesticar o noso territorio, facelo noso. Mais alá diso, todo son especulacións. Por qué? Porque, como pasa cos motivos naturalistas, que xa vichedes antes, pois, home, é fácil saber cousas que lles importaban como a caza, as persoas importantes do poboado como os guerreiros que, cando non están guerreando, que a maior parte do tempo, pois fan actividades de prestixio como cazar, que o cervo é un animal importante para eles, case máxico, que probablemente ten algún tipo de contacto con eses espíritus nos que eles creen, pero máis alá diso non podemos saber que pode significar unha espiral ou uns círculos concéntricos. Podemos propoñer ideas, pero sabelo seguro, non o imos saber. A teoría que máis nos gusta aos arqueólogos? Pois máis alá de que poden significar pois eses círculos concéntricos, a pedra que cae na auga e fai esas formas, ou mapas do territorio, mapas das estrelas, creemos que en realidade o que podería significar é unha forma de comunicación que plasma unha persoa en contacto co mundo dos espíritus nos que eles creen, eses espíritus da natureza, e, de algunha forma, lle conta ao resto do poboado o que falou con eses espíritus e o pon na rocha. Quen pode ser esa persoa que fala cos espíritus, que ten liña directa? Lois. Carlos? O chamán, verdade? Que era esa persoa que era un pouco médico, un pouco curandeiro, o cura tamén, o que se encargaba da parte da espiritualidade, pero que, sobre todo, tiña moitísimo coñecemento, e moitísimo coñecemento da natureza na que vivían. Entón, que sucedía? Según esta teoría, o chamán, nun estado alterado de consciencia, falaría cos espíritus, recibiría esa mensaxe e escribiría na pedra o que os espíritus lle contaron. Ello contaría o poboado. Claro, se ti és a única persoa que é capaz de comunicarse con eses espíritus, canto poder credes que pode ter esta persoa? Moito ou pouco? Moitísimo. Moito máis que o xefe que calquera. Entón, se vos analizades esta teoría, veredes por que a que máis nos gusta os investigadores. Porque en realidade o chamán, obviamente, non é que tivera superpoderes e falara cos espíritus cando el quixera. O que tiña é moita información do que lle rodeaba. E o que facía era utilizar esa información no seu beneficio, tendo unha situación de poder sobre os demais, e tamén no beneficio do seu poboado. Así que, que facía? Sabías ler as sinais da natureza, sabías pois cando ia vir unha treboada, un ano de sequía, calquera outra cousa que el coñecía antes que os demais porque sabía observar, e tiña ese coñecemento, aproveitábao para contar que foron os espíritus os que llo dixeran. E así ter a todo o mundo controlado. Como vedes, é unha forma de dominar a un poboado, a un grupo de persoas. A información é poder, o coñecemento é poder, e igual que pasa eso hoxe en día, pasaba tamén na prehistoria.
Por iso consideramos que é a hipótese máis lóxica, porque vemos isto miles de veces, e por que non ia pasar desa forma nesas sociedades que son tan parecidas a nós, non? Bueno, non sei se vos quedou claro as posibles interpretacións, espero que sí, que desfrutarades moitísimo da visita. Nos os guías desfrutamos seguro moitísimo de contarvos todas estas cousiñas e agradecemos moitísimo a vosa atención. Gracias e ata pronto. En nome da Come Monte Santa Cristina da Ramallosa agradecemos que os profesores e profesoras do Colexio de Belesar tuvesen esta iniciativa educativa interesante de traer os nenos e nenas en edad escolar a mirar os restos prehistóricos patrimoniales que por sorte están ubicados no Monte Veciñal e Mancomún. Creo que unha boa lección de historia para o aprendizaxe dos nenos e nenas para o futuro. Estamos nun terreno que se chama Monte Veciñal e Mancomún, que é unha propiedade que se conserva en Galicia, que non é nin pública nin privada, senón que é algo distinto. É unha propiedade veciñal, comunitaria, porque é unha forma de propiedade que en toda Europa só existe en Galicia e creo que conocela é o primer paso para conservala de cara ao futuro. Estamos andando desde o Colexio de Belesar polo monte. Caminando desde Belesar.